O cambio de hábitat do xabaril fai que cada vez aparezan máis exemplares en contornas urbanas e zonas habitadas. Dentro do plan de control desta especie, a caza con arco ten un papel fundamental nestes espazos. A caza do xabaril con arco é un método que se emprega sempre baixo autorización en zonas urbanas e en aldeas. Para conseguir o permiso neste último caso, primeiro é necesario que os axentes medioambientais certifiquen que os porcos bravos produciron danos en terreos agrícolas. Donde un propietario ten un problema cun xabarín, os axentes de medio ambiente veñen e certifican que iso é así, fan o informe correspondente, e logo con ese informe é cando se nos autoriza a facer a espera nun lugar concreto, puntual, localizado, durante un tempo determinado. Son esperas puntuales por danos en esa zona. A caza faise desde un punto elevado como medida de seguridade. O que se busca é que a frecha caia no chan e non saia despedida. Concretamente, a caza con arco, polas súas características, de que non fai ruido e non causa alarma social, e a súa peligrosidade é mínima, porque sempre se fai dunha plataforma superior a inferior, co cal a flecha che vai quedar aí, non vai haber ningún tipo de flecha aí solta. Segundo o responsable de caza con arco da Federación Galega, o problema non é de sobrepoboación da especie, senón de cambio de hábitats. Non é que haxa moitos máis. Os cazadores no monte ao mellor poden dicir que hai menos, e posiblemente sea certo. O problema é que os xabaríns que hai anos empezaron a estar cerca das poblacións en zonas que van quedando a monte, que non se cuidan, non se cultivan, pois eran 2 ou 3 que quedaban por aí encamados, e esos animales agora xa se están reproducindo en ese entorno. A Xunta declarou en outubro a emerxencia cinexética temporal para controlar a poboación de xabarís, unha medida que permite a caza libre e sen límite en 254 concellos e que estará en vigor ata febreiro do próximo ano.